Ola, benvidas a un novo tutorial da Ciga Ensino nesta ocasión sobre como subir un parte médico de baixa, de confirmación ou de alta á página web de datos persoais. Este é o método que debemos empregar o profesorado a día de hoxe para comunicar os nosos partes médicos. O primeiro que debemos facer é acceder á página web www.edu.xunta.es barra datos persoais. Agora o que debemos facer é identificarnos na página web. Para iso pulsamos nesta icona verde que semella un encendido de televisor e nesta nova ventá que se nos abre é onde debemos introducir o noso método de identificación. Podemos escoller entre o usuario de educación, a chave 365 ou certificado digital. No meu caso vou empregar a chave 365. Agora, neste menú da esquerda, debemos pulsar no apartado número 4, Comunicación de partes. Agora que xa estamos dentro da propia aplicación de comunicación de partes, o primeiro que vemos é información importante sobre os prazos de comunicación dos partes. Por exemplo, no caso dun parte médico de baixa, teremos tres días para presentálo contados a partir da data de expedición do parte para os partes de confirmación da baixa teremos tamén tres días contados a partir da expedición do parte. Por último, o parte médico de alta deberemos presentálo dentro das 24 horas seguintes. Tamén é importante ter en conta que das dúas copias de cada parte que nos vai dar o médico debemos só subir a copia para a empresa. E que temos que facer para subir os partes? Pois moi simple. Só teremos que pulsar neste botón de engadir Agora seleccionar o tipo de parte, eu por exemplo vou escoller o de baixa. Agora indicamos a data de inicio da baixa e a data prevista de fin. Por último, pulsamos aquí onde di seleccionar arquivo, seleccionamos do noso ordenador o parte que o deberemos ter escaneado e unha vez seleccionado pulsades aquí en crear. E por último, ao pulsar en Crear, poderedes ver esta página na que se vos informa sobre o tipo de parte que presentastes, a súa data de inicio e de fin prevista e outros datos como, por exemplo, a data en que o comunicastes, o estado ou algún tipo de observación que vos poidan facer. Ademais, tamén poderedes descargar o voso parte pulsando aquí. No caso de que tivésedes que presentar un parte de confirmación ou un parte de alta, O proceso sería o mesmo que acabades de ver. Ben, con isto damos por concluído o tutorial sobre como subir os partes médicos á páxina web de datos persoais. Se tedes dúbidas, podedes chamar a calquera dos nosos locais e intentaremos resolvelas. Un saúdo e ata o próximo tutorial.